Está de novo con nós Dani Vega, alcalde de Ribadeo, esta vez caracterizado de indiano. Non sei se ves de Cuba, de México, de Buenos Aires. Bueno, vimos a Ribadeo... A facer un balance, non? A facer o balance. É verdade que o primer día que empezábamos, pois non estábamos caracterizados porque era o primer día, claro, ese viernes de mañá, que estaba todo preparándose, e todos os que estábamos preparando e cerrando todo para que todo o fin de semana resultada como resultou. Pois un éxito, o balance moi positivo, estamos falando de 4 millóns, máis de 4 millóns de impacto económico, estamos falando de 60.000 personas que pasaron por todo o Ribadeo indiano. Bueno, pois eu creo que é un éxito. Hai que felicitar a organización, hai que felicitar aos técnicos municipais, aos traballadores municipais, a todos as corpos e forzas de seguridade, todo saliu perfectamente e, por lo tanto, o que se trasladou a toda a población fora de Ribadeo, pois foi un mensaxe de que Ribadeo prepara as cousas con antelación e prepara todo para que resulte pois positivo, evidentemente, para o pobo. Por lo tanto, un balance moi positivo, solo dicir que xa dentro de pouquiño empezaremos a preparar o próximo Ribadeo indiano. O próximo Ribadeo indiano, pero temos por diante un verao cheo de eventos, de actos, cunha programación moi extensa. Podes adiantarnos algo? Bueno, pois despois do Ribadeo indiano parece que dá comenzo todo, pois os festivais, o Vendaval, o Xara, tamén as festas do Carmen, temos tamén as festas gastronómicas, como é o Percebe, como é tamén a festa da Ría, temos evidentemente a festa pois máis importante, máis tradicional, e é a máis importante de toda Galicia, dedicado ao gaiteiro, á gaita, á música folk de Galicia, que é a Xira de Santa Cruz. Están as festas patronais, en definitiva hai moita actividade que o que quere é pois, programarse ao longo de todo o verán. É verdade que Ribadeo ten vida todo o ano, pero neste verán, pois, nos veráns, incrementase esa actividade e evidentemente eso pois, ten un impacto económico moi importante. A ver, danos un adianto do que está por vir. Vai haber Percebús este ano? Xirabús? Sí, vai haber Percebús, vai haber 2 Percebús, porque o que detectamos é que somente un pois non chega. Por lo tanto, dentro do que quere facer o Concello, que é garantir a máxima seguridade nos festivais, nas festas, pois vamos a poñer 2 Percebús. Vai haber un Xirabús, porque aí sí que chega, pero iso é moi importante. Dende que chegamos ao goberno, se propostamos por ele, vai haber. E, por lo tanto, tamén vai haber espacios seguros contra a violencia, que é moi importante tamén, e, por lo tanto, vai nos haber en todas as celebracións que dende o CIN, dende a Concellería de Igualdade, eles estiman oportuno de instalar. Non nos olvidamos tampouco das parroquias, que están aí, pero teñen un montón de vida no verán. Nas parroquias pois, hai moita actividade durante todo o ano, con moitas actividades, tanto gastronómicas, culturales, tamén actividade de preto de ti, que é esa actividade que quere acercar pois, a actividade de memoria, de recuperación de memoria, xinasia, actividade cultural. Pois, eu creo que é moi importante, pero no verán o que pasa é que venen as festas parroquiais, celebranse os patronos as patronas en todas as parroquias, e, por tanto, iso tamén é parte da actividade cultural, a parte festiva de Ribadeo. Por tanto, sí, non é que se separe 2 Ribadeos, unha actividade nas parroquias e outra actividade pois en Ribadeo Vila, non, é un conxunto e todo está dentro do mapa de actividades que ten Ribadeo. Finalizaremos o verán coas festas patronais. Sí, as festas patronais que eu quero felicitar en primer lugar a Comisión de Festas porque o fixeron realmente e fano, porque xa levan bastantes anos, fano moi ben. E iso tamén é filantropía. Hoy que estamos aquí no Ribadeo indiano e destacando a filantropía, pois ese grupo de rapaces o que están facendo é dedicarlle parte do seu tempo, porque ser filántropo non fai falta ter cartos, ter corazón e sentimento do que faz. E, por tanto, sí que están entregando parte da súa vida, do seu tempo, a que teñamos unhas festas. E o mapa das festas, o cartel das festas, é impresionante. Por tanto, hai que felicitalos. Nós, no Concello, axudamos naquilo que podemos. A Xunta de Galicia tamén axuda naquilo que se solicitou. Por tanto, entre todos, estamos a conseguir que as festas poseñan unhas festas con un cartel
moi impresionante, e sabéis que eles tiveron que tomar esa decisión e nosotros axudamos e respaldamos O cambio de ubicación. o cambio de Sí. ubicación porque os camións non collen hoxe no parque. Refíreste entón ao cambio de ubicación. Sí, pois a dificultad que ten que un escenario esteña aquí no parque, un camión colla no parque, todos sabemos e somos conscientes que as orquestas son moito máis grandes, tenen moito máis escenario, non ven un camión senón venen varios, e debemos cuidar o patrimonio. A todos nos gustan que as celebracións señan no parque, a min o primeiro, pero tamén debemos ser conscientes que o que queremos, o que queren, é cuidar o patrimonio de todos. E, polo tanto, as medidas de seguridade hoy non as cumpríamos. Vemos noutros concellos que están pasando certas cousas. Bueno, pois, hoy os cables non poden estar tirados polo suelo, non pode haber esa falta de seguridade, esa concentración en tan pouco espacio de mercadillos, e, polo tanto, é un risco que as medidas de seguridade, evidentemente, non cumplimos e, polo tanto, tuvemos que facer incluso obra con novos cuadros eléctricos para que cumplira estrictamente a seguridade e vamos a tomar a decisión en colaboración, evidentemente, coa Comisión de Festas de facelo nun espacio seguro e, evidentemente, no parque vai haber un concerto, vai haber outro tipo de actividades, pero este ano non podemos ubicar as festas patronais aquí porque non cumple a seguridade e sempre sendo conscientes de que o patrimonio tamén é moi importante cuidalo. Bueno, eu vou que ten Ribadeo que ten ubicacións de todo tipo super acertadas para estas ocasións. E, bueno, para rematar, volvendo ao Ribadeo indiano, balance, ponlle nota como alcalde, aínda que máis ou menos podemos saber... Eu creo que un 10, porque eu creo que para que as cousas saian ben tamén tes que agradecer todo o traballo que fan os traballadores municipales, voluntarios, xente da rúa, o comercio, a CISA, os coorganizadores, porque organiza Ribadeo Indiano, pois o Concello, a CISA, e gracias tamén á colaboración da Diputación e da Xunta, entre todos. Esa palabra que a veces tanto repito, esas dúas palabras, entre todos, pois eu creo que debemos ser conscientes que as cousas se queren conseguir e que se queremos que veñan moitas máis cousas a Ribadeo, creo que debemos axudar todos, porque é moi difícil hoy. Eu sempre valoro moito as asociacións de veciños, os colectivos que organizan eventos, porque é moi difícil, é moi complexo. Por lo tanto, hoxe en día é ser un valente e organizar eventos, festas, porque entre as medidas administrativas de seguridade, todos digamos, a tramitación burocrática que hai que facer, todo costa tanto que é tan difícil facer as cousas, pois mira, nosotros vamos a seguir axudando, pero agradecerles todos o traballo que van a facer durante este verán e durante todo este ano, porque Ribadeo ten vida todo o ano gracias a todos. Moi ben, pois moitísimas gracias, Dani Vega. Vémonos no seguinte Ribadeo Indiano. Moitas gracias.